otra no puedo estar. Entonces solamente hay un día, a ver si no puedo. Vamos a sentarnos en el sitio. Bueno, boa tarde, moitas grazas por estar aquí. Non sei se saben que a Real Academia Galega de Belas Artes, esta academia, instituíu xa fai anos o Día das Artes Galegas para exaltar a un artista galego que en razón dos seus méritos pois mereza a homenaxe ao longo do todo un ano, con vocación de perdurabilidade. E neste caso, este ano tivemos aos músicos a satisfacción de que por primeira vez se dedica a un músico galego, e ese músico, como non podía ser de outro xeito, pois é Martín Codax. Estamos a desenvolver unha serie de actividades polos concellos. Co cal, pois é unha satisfacción moi grande hoxe ter a un dos máximos expertos nas cantigas de Martín Codax, como é o profesor Alexandre Ripoll Anta, que vai falar da mélica e métrica nas cantigas de Martín Codax, que a partir do pergamiño Vindel, do que teñen aí todos unha copia, por un lado o que é a copia do pergamiño e por outro lado a copia do texto, que o profesor Ripoll vai aquí ilustrarnos, imos aprender moito. Bueno, de Alexandre Ripoll Anta é licenciado en Filosofía e Letras, Filoloxía Románica pola Universidade de Santiago, é doutor en Filoloxía Galego-Portuguesa pola Universidade da Coruña, profesor de Lingua Galega e Literatura en Bacharelato, ESO, por formación profesional en institutos de CEN, no Politécnico de Pontevedra, en FENE, ata a súa xubilación en 2015. Fixo a súa tese de doutoramento sobre a métrica rímica nos cancioneiros medievais galego-portugueses pola Universidade da Coruña no ano 97. Ten publicados xuntamente con Bernardino Graña un libro sobre Johan de Cangas, unha edición crítica das cantigas, 20 cantigas de escarnio e maldicer, e ten obras colectivas, artigos en revista, etc. E bueno, e máis alá do que o currículum do profesor Alexandre Ripoll, para nós nesta academia é unha satisfacción grande ter aquí unha persoa con un grado de parentesco tan directo con un académico egrexo que foi membro desta academia, o mestre Adolfo Anta Seoane, polo cal, bueno, pues para nós é emotivo a presencia do profesor Alexandre Ripoll. Así que, máis nada, moitas grazas por estar aquí. Tes a palabra. Boa tarde. En primeiro lugar, agradecer estas palabras laudatorias, eu penso que ás veces non merecidas por parte de Juan Durán, e destacaría pois na celebración do que é o Día das Artes Galegas o feito de que sexa o primeiro autor musical a que se dedica, e xa pois un certo paralelismo coa primeira edición, que foi o Mestre Mateo. O Mestre Mateo non só na súa faceta evidente de arquitecto, de escultor ou de director de obra, senón tamén como compendio das obras. Por exemplo, vemos no Pórtico da Gloria, vemos claramente pois unha serie de elementos como poden ser os músicos, é dicir, os 24 anciáns, a pintura na policromía, e tamén podemos ver unhas secuencias narrativas das escenas bíblicas, e sería unha narración, unha historia feita a pedra. Tamén indicar que noutros anos tamén se dedicou o Día das Letras Galegas a autores que xa recibiran o galardón
Día das Artes Galegas, autores que xa recibiran o galardón do Día das Letras Galegas, que foi o caso de Castelao ou de Luís Seoane. E aquí, unha vez máis, este ano, que está dedicado a Martín Codas, tamén fora homenaxeado en 1998 xuntamente con Mendiño e Joan de Cangas. E agora mesmo, se nos preguntamos quen foi Martín Codas, realmente non sabemos moito, máis ben sabemos moi pouco. Non sabemos se era o verdadeiro nome ou se era un pseudónimo, quen era, se era realmente a forma Codas ou Codas. Hai traballos moi interesantes, o traballo do profesor Roma aquí presente sobre a onomástica, e en concreto a onomástica de Codas, ou Codas neste caso, e que ten localizado a presunta familia, podería ser na zona da Guarda, outros ten localizado en Portugal, e tense feito múltiples especulacións. Non se sabía se era autor inicial ou era simplemente un transcritor, como se preguntaba a profesora Dona Camiño Noia, cando desde incluso que podería estar detrás dese nome de Martín Codas unha muller. De quen é a rúbrica final, quen escribiu a cantiga, quen a compuso, quen a interpretou. Todo isto coido que é moi inseguro, e polo tanto pregúntome se detrás de algunha destas rúbricas está o traballo dunha muller, dunha das soldadeiras ou sorralesas da que nos falan os documentos. Isto nun dos actos que celebrou no 2018, pois precisamente con motivo da exposición do Pergamiño Vindel en Vigo. O único que é certo realmente é que hai unha serie de 7 cantigas no Pergamiño Vindel, e ademais que aparecen estas cantigas nos 3 apógrafos, no Cancioneiro da Vaticana, da Biblioteca Nacional e de Berkeley. E a topónimo Vigo, que está nas 6 primeiras cantigas. Debemos considerar estas cantigas, agora, aquí estábamos vendo a imaxe de Martín Codas en Castrelos, o monumento. Hai 2 monumentos en Vigo, este que é a Martín Codas e outro que é o monumento ás ondas do mar de Vigo no Castro. Aquí temos o Pergamiño Vindel, estas cantigas, que realmente hai que consideradas como unha obra. Hai unha integración da música, da palabra, probablemente habería tamén a integración da danza no espectáculo sorralesco medieval, e tal vez, esta é unha opinión persoal, constitúa un precedente do xénero da ópera que ia surdir en Italia a finais do 500. Xa outros autores, desde Teodosio Besteiro, xa sinalaron a integración nunha secuencia narrativa. Están estas contando unha historia. Houbo diferentes intentos de reconstruir, mesmo variando a orde, pero está claro que é un conxunto. Hai que considerarlos, por lo tanto, como unha obra. E hai que ver varios elementos comuns. Por exemplo, a Anunciadora, que é unha moza enamorada, que sofre a ausencia do amigo. Diríxese ás ondas do mar con preguntas retóricas na primeira cantiga, na cuarta e na sétima, recibe o mandado da chegada do amigo na segunda, expresa a vontade do encontro co amigo na igrexa, pedíndolle a irmá que a acompañe, e alude á madre. Esa madre pode ser a nai, a progenitora, ou ben unha intermediaria amorosa. Na terceira cantiga, como sucedería a palabra madre na Celestina, se refiren a ela. Ou convida ao baño ritual nas ondas do mar, e a canta saiban amar como ela, na cantiga. Na sexta hai un problema. Na sexta cantiga non hai música, e aparte de non haber música, vemos aquí que está un pentagrama baleiro. Todas estas están os pentagramas, está baleiro. Perdón, aquí está o pentagrama. Está o pentagrama baleiro na parte de abaixo. Aquí, na parte de abaixo. E a parte dese pentagrama que está na parte de abaixo, na sexta, pois, ademais, o enunciador ou enunciadora non sabemos quen é. Pode ser a propia moza, pode ser outra persoa, o autor, pode ser, está en primeiro ou en terceira persoa,
e ademais o que aparece é o lugar sagrado, a igrexa, lugar no que baila, pode ser a igrexa ou o adro, mesmo o interior, porque naquela época así se bailaba no interior da igrexa. En síntese, temos os elementos que caracterizan a cantiga de amigo, non sei, a namorada, o amigo, confidentes reais no ámbito humano, a irmá, a madre, figurados no ámbito da divinidade de Deus ou a natureza. A forma poética é unha cantiga paralelística, está formada por estrofas, cobras, de dous versos paralelos e un refrán, que é un verso adicional, e tamén se produce o fenómeno que chamamos do leixaprego. Podemos ver aquí nas fotocopias como o segundo verso da primeira pasa a ser primeiro da terceira, o segundo da cuarta pasa a ser, perdón, o segundo da segunda pasa a ser primeiro da cuarta, e así sucesivamente. Claro, en todas, agás da sétima, que só hai dúas. Aquí, nesta conferencia, a base está na terceira parte da nosa tese de doutoramento, a métrica rítmica nos cancioneiros medievais galego-portuguesa, dirixida polo profesor José María Tobar. Nela, pois, o que tratamos é o estudo da métrica rítmica dos poemas, é dicir, esta non vai ser ninguna conferencia, nin era tampouco a tese de musicoloxía, senón de filoloxía, o aspecto filolóxico da métrica de poemas de temática amorosa, desde a perspectiva da versificación acentual. Veremos que en base a unha regularidade de acentos ou tempos fortes o que coincide pois, a música coa versificación. Aplicando teoría de diversos investigadores do Massachusetts Institute of Technology, Price, Lieberman, Kipalski, e as de Prieto Alonso, que aplicou estas teorías ao verso galego, tanto na versificación popular, no caso da muñeira, como nas cantigas medievais, é dicir, a poemas poético-musicais, en principio, xunto coas teorías poéticas de Ferreira, que foi o primeiro editor integral. Para empezar, como dicíamos ao principio, pois teríamos en conta o carácter mélico das cantigas. Cando falamos normalmente de lírica medieval, en realidade, en propiedade, debería que falar de mélica. Debería que falar de mélica nos textos que se conservan, o pergamiño Vindel, que estemos aquí, o pergamiño Xaver, ou nas cantigas, sobre todo nas cantigas de Santa María. No cancioneiro da Axuda si había o espazo para poñer as notas, pero non, lamentablemente, o copista non as copiou, quedaron en branco, igual que sucedeu aquí na cantiga número 6. E non sabemos, claro, se nos outros cancioneiros non aparece ningún trazo de que se fose a colocar a música. Son posteriores, son da época xa renacentista, así que, mentras non haxa novas descubertas, serán o único. Características, por que falamos de mélica ou non de lírica? Mélica xa nos remite a melodía, a melicós, a palabra melicós do grego, de melos, de cantos, designando un xénero de poesía de execución cantada, especialmente no canto coral. Esta mélica ten unhas características singulares que indica o profesor Nogar. Para él, é unha obra cantada, recitada ou dramatizada polo enunciador ou enunciadores. Os componentes están reducidos á mínima expresión dunha estrutura musical e emotiva. Unha posible integración tamén en macrotextos literarios, dramáticos ou narrativos, o que dicíamos desa historia que se conta, pois de narración, ou pode ser unha escenificación con música, un precedente, como dicía eu, da ópera. Uso para narrar ou dramatizar en situacións tanto serias como burlescas, e orixes no albor da literatura con presenza de elementos básico-intelectuais do mundo preliterario, antes da escrita. A mélica pasa a ser lírica cando se adapta á lectura en privado, un fenómeno que se produce pois xa a finais do século V, no inicio da época renacentista. O executante e o auditorio están relacionados por medio da memoria, é dicir, aquí dentro do que sería a expresión sonaresca. Menéndez Pidal falaba dese período oral, chamaba el aédico oral, que era oral e musical por antonomasia.
nas que as creacións vivían fora da escrita, sendo a música a introductora da poesía. A compilación dos cancioneiros de Stúñiga en Roma marca a conclusión desta fase edicoral, iniciándose unha transición á fase escrita. Aquí vemos ese, comentaba, os períodos da transmisión. E aquí teríamos que na transmisión teríamos unha percepción oral antes da aparición da letra impresa, e unha transición neses séculos desde as 6, desde as 7 a 8, e xa finalmente no partido do século XIX é unha percepción escrita. Que marca estes cambios? Pois os cambios tecnolóxicos, sociolóxicos e económicos. Ao final desaparece a percepción oral prácticamente coa aparición da letra impresa, a difusión da impresión que aforra toda a tarefa de ter que andar copiando de forma manuscrita. Hai unha época intermedia neses 3 séculos, e logo xa a finais do XVIII hai dous fenómenos que son a Revolución Industrial e a Revolución Francesa. E xa a partir do século XIX, ademais das consecuencias destes fenómenos, ven a alfabetización das masas, cando o Estado toma a responsabilidade de dar unha instrucción pública, como mínimo, a todos os cidadáns varóns. E, ademais, como consecuencia da industrialización dos procesos industriais, ven a difusión da prensa, a prensa que permite ler. E aquí hai unha difusión escrita, que dura ata o último terzo do século XX, que veñen unha volta ao audiovisual, por unha banda con os medios de comunicación, os mass media, e ademais entran despois todas as novas tecnoloxías e esta globalización na que nos atopamos agora. En todo caso, na época da produción do pergamillo vindel, non falaremos de que con toda a probabilidade estará no último terzo do século XIII, é un momento claramente anterior á desaparición desa percepción oral. Estaríamos, por tanto, na fase final da época édico-oral. Aquí teríamos que ter en conta xa na época na que se fai que habería unha célula que integra todo este espectáculo xornalesco. Temos, por unha banda, unha canción, na canción hai palabra e hai música, e aquí teríamos na palabra un ritmo poético, na música ese ritmo musical e unha melodía, e a danza co seu ritmo coreográfico. Todos eles aparecen unidos polo acompañamento musical e polo ritmo. É dicir, ten que haber unha correspondencia de ritmo e acompañamento musical. Xa falando do ritmo, ven tamén a palabra do vocábulo grego ritmos, referido non só a velocidade, senón a medida. O ritmo tamén se admite como concepto musical e pasou a diferenciar os valores de tempo, maiores e menores, acentuados ou acentuados, fortes e fracos. Existe tamén o concepto da medida, que é o tempo racionalizado e regulado en forma isócrona, que pode ser expresado mediante proporcións. As medidas máis comuns na música europea son as relacións binarias e as ternarias, que logo veremos como se relacionan estas cos ritmos máis frecuentes na versificación acentuada. A función do ritmo non sempre foi a mesma. Nos primeiros tempos coexisten dúas concepcións do ritmo, como o elemento subsidiario do texto no canto monódico, no cal a melodía sigue a pauta da palabra, e como elemento utilitario a hora de marcar outro tipo de ritmo, como sucedía en certas melodías vocais relacionadas con actividades, como pasan nas cancións de traballo de marcha ou hora de servir soporte aos artificios da iteración ou redundancias, paragogías. A percepción auditiva permite a instalación do cantus planus na liturxia do cristianismo supuxo a supresión no rito romano de todos os elementos que se pudesen asociar aos ritmos pagáns, prescindindo da presenza da danza nos ritmos religiosos
e eliminando toda a acentuación recorrente típica da música de balde. No canto gregoriano a música está totalmente adaptada á acentuación textual. Porén, non sucedía o mesmo na música profana, con súas cancións e danzas, e tampouco en determinados xéneros de música religiosa, como os tropos e secuencias que se afastan do can musical litúrxico romano. O mesmo chegan a aparecer en acerta contraposición del. Na primeira lírica polifónica había un único ritmo por superposición simultánea de ritmo e melodía. A partir de 1150 aparecen os 6 modi de Garlandia, no que se producen unhas secuencias de sílabas se ven aí ben, aí estes son os modos, e vemos aquí de sílaba de tempos longo, breve, ou sílabas longa, breve, que correspondería ao modo primeiro ao troqueo da versificación cronómica, que implica unha duración, ou o segundo é o jambo, que sería breve, longo. O terceiro dáctico sería longo, breve, breve. O cuarto anapesto, breve, breve, longo. O quinto, o espondeo, longo, longo. E o sexto, tríbraco, breve, breve, breve. Aquí comentar que destes modos hai os que terán relevancia serán o segundo e o cuarto. Nos dous últimos realmente non hai tensión de ritmo. Para que esa tensión de ritmo ten que haber tensión entre longo e breve ou entre tempo forte e tempo débil. Non hai aquí esa tensión, polo tanto non corresponde. De todos estes ritmos si se fai unha combinación. Teríamos aquí estes 15 modos, teríamos a combinación dos 15 moldes rítmicos que coinciden coa totalidade dos pés da métrica clásica cronómica. Isto é válido para a versificación latina e era característica a base do verso latino, do verso grego, pero que non é válido no caso xa das linguas romances, sucede no galego portugués, no que xa non se dá a tensión da cantidade silábica, senón do acento. Non hai esa tensión, por tanto, non sería válido, e aquí xa entraríamos neste tipo de equivalencias. O modo segundo e o modo cuarto, quedaría reducido. O modo segundo sería un P acentual, neste caso, átono tónico ou débil forte, e no cuarto, que sería débil, débil, forte. Serían os dous modos. Eso xa tomamos, dos modelos acentuais do Massachusetts Institute of Technology e de Domingos Prieto Alonso. Sin embargo, aquí hai unha posible contradición de contraste entre os ritmos, no caso do canto gregoriano, e os grupos que están definidos polo corte neumático, que aparecen sempre rematados por unha longa. Aquí Ferreira di que estes moldes do segundo e o cuarto, os modos, pois prevalecen, pero ainda así admítese que é posible unha realización. E xa pasamos a falar do ritmo musical e do ritmo poético. Aquí Stevens compara os conceptos de ritmos e metros nos teóricos medievais, salientando a verdadeira importancia do cómputo silábico. Explica estas dúas categorías que corresponden ao desenvolvemento histórico da versificación latina no primeiro milenio, unha progresiva sustitución da cantidade silábica do verso cronómico, a ars métrica dos teóricos, polo sistema acentual, sen prescindir do sistema anterior debido ao peso das tradicións nos modos de composición, xunto coa imitatio da retórica clásica e a total dependencia da poesía clásica. Cita tamén aspectos que caracterizan a composición poética da ars rítmica que os teóricos confrontaban coa ars métrica, coincidindo que as posicións desta arte consistirían ritmo e mesmo isosilabismo, xunto coa pertinente existencia dentro da música da mesma duplicidade, música rítmica e música métrica. A maioría das aproximacións á interpretación rítmica das primeiras cancións monofónicas baseanse en considerar a música e a palabra como dúas
entidades separadas. É un problema co que nos enfrontamos. E, sobre todo, a partir da época renacentista, en que vai a música por un lado e a letra das composicións medievais, das composicións de outras, polo outro. E nos estudos posteriores, que falaremos logo no Pergamiño Vindel, en que se fan por parte de, en xeral, por parte de musicólogos ou de filólogos, sen haber pois, un diálogo. Na música medieval temos o corpus das cantigas medievais galego-portuguesas, as cantigas religiosas, cantigas de Santa María, no que xa houve problemas na propia edición e polémicas entre os diversos editores, o caso, por exemplo, as polémicas entre Anglés, Jean Anglés, e o caso, pois, o Julián Rivera, a edición das cantigas, esas polémicas, ou as edicións posteriores xa de Gerardo Josevi ou de Ismael Fernández de la Cuesta, non? E agora, pois, teríamos que falar, antes de entrar no Pergamiño Vindel, citar o caso do Pergamiño Xarre. O Pergamiño Xarre foi atopado posteriormente, case un século despois, foi a finais de 1990, foi atopado por Herbert Scharer no Arquivo Nacional do Torre do Tombo, e aí aparecen 7 cantigas de amor de Don Dinés con música, un pergamiño que encadernaba un libro do cartorio notarial de Lisboa. Estas cantigas coinciden coas series que aparecen nos apógrafos na mesma orde e nas novas versións. O texto está en 3 columnas de altura desigual e os primeiros versos de cada composición levan sobre eles a notación musical, dispostas en liñas, e a letra corresponde a comezos do século XIV, sería posterior, polo tanto, ao Pergamiño Vindel. Para o descubridor, este pergamiño sería unha folla mutilada dun cancioneiro máis extenso, tal vez o libro das trovas. Primeiras informacións xa apareceron uns meses despois de producirse o descubrimento e xa foi no Congreso da Asociación Hispánica da Literatura Medieval, celebrado en Lisboa, en 1991. Presenta a comunicación Xarrer, presenta tamén Ferreira, o que fai a edición do Pergamiño Vindel, e tamén fai pois, Antonio Guerra. Manuel Pedro Ferreira aborda pois, o contido musical do manuscrito nunha comunicación titulada Redactorio Preliminar sobre o conteúdo musical do pergafamento Xarrer, que se presenta como un anticipo da edición crítica que está a preparar. Indica que hai 3 mans da notación musical, A, B, C, bueno, das diferentes cantigas, a primeira, a segunda e a sexta, a terceira e a cuarta, e na quinta e a sétima. E indica que as características emprego na notación derivada do mensural francesa con peculiaridades ibéricas que relacionan aquí co Pergamiño Vindel ou coas cantigas de Santa María. Bueno, aquí isto despois sería controvertido este tema, e identifica as formas musicais. Ferreira publica máis tarde, no 2005, Cantos Coronatos. Fai un estudo do contexto histórico, a lingua, os xéneros poéticos e a biografía de Denis, pasa o achegamento aos instrumentos, coros e danzas da poesía galego-portuguesa, insiste na posibilidade do acompañamento musical, recorrendo as testemunhas contidas nas cantigas. Das cantigas de Santa María, precisamente, temos non só a música, senón tamén unhas ilustracións na que nos aparecen pois, os instrumentos e a posibilidade de que fosen intercalados instrumentos na execución. O núcleo de estudo é o componente musical das 7 cantigas, características, as grafías, e logo estuda cada cantiga partindo da relación. Completa a edición con glosario de termos musicais e unha transcripción paleográfico musical das cantigas, ademais das reproduccións facsimilares dos cancioneiros e do propio pergamiño antes da súa restauración. Tamén María Ximena do Río Riande publicou a súa tese de doutoramento en un estallado estudio codicolóxico e paleográfico, completou pois estas informacións de 2005 de Ferreira e respectivamente nos anos 2010 e 2011. E xa entramos no que é a música do Pergamiño Vindel.
Ata finais do século XX, o Pergamino Vindel foi o único documento musical con cancións medievais na lírica profana. O nome ven do seu descubridor, foi o libreiro madrileño Pedro Vindel, e deu en 1914 a primeira noticia. Podemos supoñer, isto foi en febreiro do 14, que o descubriu uns meses antes, en 1913. Estaba encadernando un códice do século XIV século XV de Teofitis. Un ano máis tarde publicouse a primeira edición facsímile do Pergamiño, sendo esta obxecto unha recensión por parte da Carolina Michaelis, e xa a edición importante foi a de Santiago Tafall e a edición da música nun estudo tamén realizado por Eladio Oviedo e Arce e publicado no Boletín da Real Academia Galega entre os anos 1916 e 1917. Na edición de Oviedo e Arce ten a transcripción do texto musical, unha interpretación artística das melodías con incluso do texto na terceira cantiga, e ademais engade unha reconstrucción conceptual da melodía da sexta que non figuraba, e con versións para acompañamento de piano, versións que ainda se están utilizando, representando agora, pois nas propias actos conmemorativos de Martín Codas ao longo de toda Galicia. A segunda, outra versión que fixo foi Julián Rivera. Fai unha segunda edición do texto musical centrándose nas cantigas primeiras, segunda, cuarta e sétima, unha lectura que é diverxente de Tafall. Trata de demostrar aquí a orixe a algo andaluz, igual que facía nas cantigas de Santa María. Establece pois unha forma asimilable a forma cuaternaria do Céxil e o tópico inicial que aparece no cancioneiro mariano, concluindo que é o mesmo que dicía as cantigas de Santa María, que se trataba de unha interpretación. Esa interpretación foi contestada por Virginia Inglés, que contesta esta, e por Isabel Pope. Nos dous casos, pois, están seguindo Isabel Pope, quere seguir pois unha lectura totalmente gregoriana, porque ela ademais está defendendo unha orixe unha orixe medio latina das cantigas medievais. As primeiras informacións, medieval. A transcripción, xa digo que foi criticada por Inglés, e nas edicións, todas estas edicións tiveron pois, unha limitación. O Pergamiño Vindel xa foi atopado en 1913, noticias, e foi vendido en 2018 a Rafael Mitjana, que o trasladou a Suecia, onde era diplomático, exercía ali de cónsul de España en Uppsala, e permaneceu ali, faleceu el 3 anos máis tarde, e o Pergamiño non se teñen noticias. Foi herdado, estuvo propiedade da familia, pero non foi accesible. Por lo tanto, as únicas persoas, as únicas posibilidades que había de ter o Pergamiño foron as da reproducción que fixo Vindel, coas limitacións que tiña a fotografía nese momento, e as interpretacións que fixo cada un seguindo pois un pouco as súas ideas. Xa a finais dos anos 70 o Pergamiño pasa a Morgan Library de Nova York e volve estar accesible aos estudosos. Entón aquí xa se poden contrastar. No intermedio pois houve algunhas edicións que non tiveron que ver para nada co texto musical, como foi a de Celso Ferreira da Cuña en 1949, que, sen embargo, fixo intervencións en base ás notas, aínda que non editou a música, pero si fixo intervencións en base ás notas que recolle tamén Ferreira. A primeira xa transcripción, que está a partir do original, é a de Ismael Fernández de la Cuesta, representa melodías cantigas con notación moderna,
coas figuras originais do códice e a presión física e aparece sobre as notas medias. A transcripción corrixe a maioría dos erros da inglés e indica datos sobre o estado do manuscrito. Para Ferreira, a edición de Fernández de la Cuesta é case perfecta, serville de estímulo para o traballo. E xa entramos na edición de Ferreira. No 1986, ano europeo da música, Manuel Pedro Ferreira publicou o seu estudo O son de Martín Codas sobre a dimensón musical da lírica galego-portuguesa séculos XII-XIV, obra reiteradamente citada aquí. Nela aborda a edición das cantigas de unha perspectiva integral poético-musical, acompañando excelentes reproduccións do códice desde unha perspectiva integral do códice de unha grabación discográfica de execución cantada dos textos, cantada pois, por Elena Fossa, acompañada no laude por José Peixoto. O mesmo que a de Fernández de la Cuesta está baseada no exame directo do manuscrito, correxindo algúns dos erros das edicións precedentes, foito as deficiencias do facsimile de edición de Vindel. Coincidindo co exposto con Cusevi, Ferreira relaciona a forma musical colaciana coas cantigas de Santa María e a unha e outra coas estruturas modais gregorianas, feito que para ele estaría subliñado pola utilización dos topoi derivados dos primitivos tons salmónicos. O estudo vai precedido por un prefacio de Celso Ferreira da Cuña e aquí teríamos que está estruturado a obra en 3 partes, divididas pois, en diversos capítulos. Na primeira parte pois, fala do ritmo, da temporalidade. No capítulo 5 figura a relación entre as edicións, o comentario de cantigas, texto e música, establece o repertorio gráfico das notas e finaliza pois, nesta primeira parte pois, a notación mensural. Aquí pois, unha banda pois, observa que no inicio destas 4 cantigas alternan valores breves e longos sen que aparentemente aparece unha regla. Na primeira, pois, hai diferentes formas de longo ou breve, e xa e aquí na edición da música aparece unhas informacións sobre a notación original, sobre o pentagrama da transcripción e a notación moderna. Aquí hai tamén un apartado no que alude a semellanzas con outros autores, o caso, por exemplo, o primeiro poema atribuído a Rimbaud Vaqueiras, e xa finaliza pois, a terceira parte, o capítulo sétimo, dedicado a aspectos de estilo, retórica e acabamento. Fala do carácter románico das cantigas de Martín Codas en base á heteroxeneidade do tempo, e aquí a descontinuidade do ritmo rapsódico na primeira, na cuarta, na quinta e na sétima. Ben, aquí indicar respecto do tempo románico, tanto neste como noutros traballos posteriores, fala da pervivencia da arte románica na arquitectura, tanto en Galicia como no norte de Portugal, xa non só no século XII, evidentemente, na época, senón no século XIII e incluso pois, máis adiante, como estos do XIV, que se mantén, hai un románico, Serodio, que retrasa a entrada do gótico, retrasa bastante a entrada do gótico, e non aparece, non hai obra gótica importante ata, pois, diríamos, pois, o claustro da catedral. Esta é a cuestión. Entón, aquí, cando vemos o texto de Ferreira, pois vamos a confrontar texto e melodía. Aquí seguimos e vemos esta partitura da cantiga número 2. Esta cantiga número 2 será a primeira que entraremos en análise. Aquí vemos esta foi a edición que fixo Ferreira, parte da notación do pergamiño Vindel, fai a notación musical moderna e vai poñendo pois, o que a edición do texto. Esa edición do texto que a que, en xeral, líneas xerais, seguimos na nosa edición das cantigas, vamos, a tese de doutoramento do ano 96. Esa edición, seguimos en xeral a edición de Ferreira ou, en algún caso puntual, pois variamos algo. Que o que vemos aquí
o tema da versificación acentual, que logo aludimos, e aquí vemos que comparamos, vemos, hai dous segmentos. Falábamos antes do paralelismo e do Leixapré. No paralelismo, aquí vemos que hai unha parte que é común aos dous versos paralelos, o verso primeiro e o verso primeiro e o verso terceiro é común. Aquí no verso primeiro e o verso terceiro simplemente que se intercambian, pero nosotros vemos no quinto e no sétimo, ca ben meu amigo, co ben meu amado, cambia a parte final e cambia normalmente con palabras que son sinónimas ou nun campo afín, amigo, amado, ben sano vivo, ben vivo sano, tamén se intercambian, e vemos que en todos estes versos hai exactamente o mesmo ritmo. O mesmo ritmo, un ritmo no que hai, pois, aquí vemos un tempo. Salto atrás. Vemos aí arriba, hai foi sí. Aquí. Aí, sí, aí está, sí. Vemos aí un tempo débil, unha sílaba átona, ou normalmente unha sílaba átona, e un tempo forte. Aquí vemos este é o segundo, perdón. Aquí está. Sí, sí, sí. A veces se revelan as máquinas. Aquí, onde quería explicar. Aquí estamos, sí. Aquí estamos, sí. Aquí éramos exactamente o mesmo ritmo e vemos que hai no primeiro segmento unha débil e unha forte, mandad, cabén, e aquí que sucede no primeiro segmento, claro, a sílaba final, hai un hemistiquio, pois non conta, igual que é irrelevante que haxa ou non nunha sílaba inicial máis ou non. É relevante por anacruse, dicir, o que conta, pois é, e sucede exactamente o mesmo nos outros versos, paralelos. E tamén coincidiría igual aquí no refrán, irei madre a Vigo. Se pasamos a ver a primeira, quer dizer, aquí teríamos unha regularidade absoluta. Pasamos a primeira cantiga, aquí temos a edición de Ferreira, mesmo que víamos anterior. Aquí está, a chegar máis, e aquí vemos que hai diferentes ritmos. Veremos os cambios e explicar. Para empezar, hai no primeiro segmento e no segundo segmento, hai nos dos primeiros versos ondas do mare de Vigo. Fixémonos que aquí aparece mare e o que facemos é incluir hai unha sílaba máis, mare, paragóxico, que xa o sinalaba Celso Ferreira da Cunha e que o retoma pois o propio Ferreira. Ondas do mare de Vigo, ondas do mare levado, se vistes meu amigo, se vistes meu amado. E aquí hai un cambio. No primeiro hai un tónico inicial, ondas do mare de Vigo, tónico inicial, ondas do mare, se vistes. En cambio, se vistes meu amigo, se vistes meu amado, non teríamos teríamos un ritmo diferente, de breve, sería bueno, neste caso átono tónico, átono tónico, átono tónico. E este mesmo ritmo, obviamente, se mantén no seguinte. Se vistes meu amigo, son os mesmos versos, se vistes meu amado. E volve a cambiar nos versos finais, o porque eu sospiro, porque hei gran cuidado. Aquí, de novo, teríamos ese ritmo inicial o que víamos nos primeiros. Que quere dicir con isto?
bueno, versos, obviamente, versos paralelos, manteñen o ritmo, pero os cambios si se dan e nos versos, se dan, no caso anterior vimos que non se daban, neste caso sí, se producen cambios nos versos que interveñen no leis aprende, neses versos que se retoman. Se vistes meu amigo, claro, cambia porque se mantén. Se vistes meu amado. Aquí, e o cambio, e xusto nos últimos, nos que volven a, claro, non hai máis secuencia, pois volven aí. Aquí teríamos, e ao final, e hai Deus no refrán, e hai Deus se verá cedo, teríamos un cambio que serían os versos do primeiro, pero o hemistiquio intercambiado. Vemos aí átona, átona, tónica, o hemistiquio, e logo átona, tónica, átona, tónica. É dicir, teríamos aí un cambio, unha fusión de ritmos. Esa sería a cuestión de un cambio final. E xa pasaríamos a comentar na última cantiga, na número 4, teríamos aquí, na cuarta, teríamos os ritmos aquí, hai Deus e sabe ora meu amigo, como sería o mesmo caso que víamos na primeira. Hai Deus e sabe ora meu amigo, hai Deus e sabe ora meu amado. Aquí teríamos os mesmos, nas dúas, e logo, como eu senlleira, estou en Vigo, como eu senlleira, en Vigo maño, e nullas gardas non hai comigo, e nullas gardas Vigo non trago, teñen o mesmo. Por qué? Porque aquí continúa o mecanismo do leis aprende. Vemos aquí no segundo e no cuarto, como eu senlleira, estou en Vigo, como en Vigo senlleira maño, como en nullas gardas non hai comigo, e nullas gardas Vigo non trago. E o cambio é, cando se produce o cambio, outra vez, aquí veríamos, na final, en nullas gardas non hai ergas meus ollos que choran Vigo, ergas meus ollos que choran ambos. E ao final, e vou namorada, teríamos o mesmo que sucedía no ritmo das cantigas anteriores, dos refráns anteriores. É dicir, teríamos aquí pois a mesma sucesión. Teríamos a mesma sucesión. Ben, seguimos e comentar aquí xa finalizando un pouco, pois falar de que sí, no 1998 foi o Día das Letras Galegas dedicado aos cantores do Mar de Vigo. Sí apareceron pois bastantes publicacións, a narración que publica Antonio Rosell, e en xeral non incidiron de maneira particular nos aspectos de dirección poético-musical como a que acabamos de comentar, de Ferreira, aínda que esta foi obxecto de referencias e comentarios. A partir de 2014 veu un lustro de publicacións do centenario do achado ao pergamino vindero, que culmina na súa exposición no Museo do Mar de Vigo entre 2017 e 2018. Houve publicacións conmemorativas como o Instituto de Estudos Medievais, o Centro de Estudos de Socioloxía e Estética da Universidade de Nova Lisboa, coordinada por Grasa Videira López e Manuel Ferreira, e colaboración da Universidade de Santiago. Aquí hai que salientar precisamente o traballos de Parkinson, do propio Ferreira de Parkinson, que aborda o carácter acentuado, isto que estamos comentando aquí, das cantigas de mediante comparación con modelos de métrica rítmica e con outras cantigas medievais profanas. Logo establecer as características da métrica conceptual nos mesmos términos que estableceu Prieto, sintetizándoos. Espero ter mostrado Parkinson que é lícito recoñecer unha métrica acentual debidamente definida no cancioneiro do amigo. Facendo iso, non diminuímos o respeito debido aos poetas e aos manuscritos, nem negamos a importancia da música. Pero, ao contrario, acentuamos máis unha vertente de originalidade na escola galego-portuguesa e da complexidade da súa evolución. Ferreira comeza falando do soporte material do pergamiño e da natureza dos textos para finalmente abordar o problema da autoría. Tamén houve outros traballos, o traballo de Mercedes Brea, referindo as características do manuscrito, e pasando logo a falar das modalidades temáticas das cantigas dentro da clasificación de subxéneros da lírica amorosa.
pasa a ocuparse a versificación en dísticos con refrán e deixa plen sen entrar no tipo de versificación e na relación de texto con música. En 2018, Ferreira publica Martín Codas, a historia que a música conta. Na introdución aborda o tema dos xéneros da lírica medieval galego-portuguesa para logo abordar a relación de cantigas de Codas e a cultura oral femenina e o elemento popular sucedido polas melodías, ilustra a repetitividade con exemplos da quinta cantiga e reitera o uso do terceiro ton salmódico na primeira que mentre contrasta con a realidade. Aborda a polémica do comentario de William Peden en correlación coa división de xéneros en base á música. El nega a complementariedade dos xéneros e non acepta a subordinación do isosilabismo e regularidade acentual. A distinción presentada por Ferreira, tendo en conta as súas edicións de Codas en Didi, serve de argumento en defensa do establecido. A este respecto consideramos que malia que non se pode definir unha música diferente para cantigas de amigo e para cantigas de amor, cando só temos 13 poemas con música, nas edicións integrais de Ferreira decimos que a música de Codas era diferente da do Rei Labrador e que nesta había trazos que relacionaban coa lírica de Cortés Provenzal, no caso do Don Dinís, en tanto que na música do Periñón Lindel os trazos remiten a unha oralidade femenina. O limitado corpus musical non permite establecer un canon na lírica profana, pero tampouco se pode aplicar como dogma a división en xéneros establecida na arte de trobar. Precisamente a distinción entre os xéneros maiores está establecida por un diferente orientador, o enunciador, home ou muller, non polo tipo de versificación, mestría ou refrán. En a cantiga sexta de Martín Codas, a que non ten música, tampouco podemos establecer cal é o enunciador, polo equívoco das formas verbais bailaba e houbera, que, como é sabido, poden corresponder ao primeiro ou a terceira persoa gramatical e pode ser a propia namorada, eu bailaba, ou referirse a outra persoa, ela bailaba, ou tamén é ambiguo o refrán amorei. Pode ser a namorada, o amigo, o poeta, e mesmo habería posibilidade de diálogo. Esta cantiga foi representada no Grupo de Teatro Universitario da Universidade da Coruña, a Valteira, que escenificou en forma dialogada con diferente enunciador, considerando como un texto referencial en terceira persoa. E, por suposto, a cantiga de mestría tamén pode corresponder a modelos de versificación acentual, como establecimos no outro traballo, tanto na propia tese como en traballos posteriores con ocasión do Congreso sobre o Cancioneiro da Axuda e as cantigas de Don Dinís, precisamente. Seguindo coa refutación de Peden, Ferreira insiste no carácter acentual para o que segue a Parkinson e revisa logo, fai unhas revisións puntuais das cantigas segunda e terceira. Este traballo tamén foi incluído no libro O Pergamiño Vindel e Martín Codas, conformado por outras 17 contribucións, como foi con diversos ámbitos, no ámbito literario, no contexto sociohistórico. Aquí, por exemplo, tamén foi incluído o traballo do profesor Ron, codicolóxico, lingüístico e musical. Ademais, este capítulo 13, que ocupa o traballo de Ferreira, hai tamén no capítulo seguinte, Paulo Gonçalves ocúpase da interpretación e da execución das cantigas, incidindo os problemas que suscita a reconstrucción e recreación desta recreación das cantigas, repensando as cuestións abordadas pola musicoloxía moderna. Insiste na necesidade de cuestionar as condicións da produción e reproducción e relaciona o coñecemento actual dos constitutivos da música medieval como os instrumentos e a connotación musical que se poden aplicar. Conclusións, xa, para ir finalizando, pois aquí diríamos que a partir da xa finalizando, pois ademais do que o seu día pois xa foi indicando Ferreira, nos referimos da caracterización do ritmo como rapsódico, pois debemos insistir na característica da métrica acentual, tanto deseada por Ferreira como por Parkinson. Hai unha relación evidente entre texto poético e texto musical, entre artificios e música.
por suposto, a relación, pois veríamos, entre o lei xaprén, o paralelismo e as diferentes formas rítmicas que vimos. Aquí, por outra banda, a falta de textos musicais non permite verificar todo isto pois no corpus da lírica, polo que se pode demostrar esa orixe musical do fenómeno que aparece nesas cantigas métricas de codas, o lei xaprén, ese cambio de ritmo en función do lei xaprén, xa trascendendo as cantigas de codas, seguindo, pois, vemos que as equivalencias posición obligatorias levan necesariamente a un tipo de ritmo ascendente, se indicábamos antes, un ritmo que podemos chamar de forma analóxica, se utiliza, pois falase de iámbico cando é débil forte e anapéstico cando é débil débil forte. As sílabas marcadas antes e despois do primeiro e último tempo marcado son irrelevantes, en principio, en aplicación dos principios de Anacluse e Paragoxe, igual que sucede na música. Queda por resolver esa tese de Stevens de arte rítmica, baseada na descripción dos atributos dos teóricos medievais e aparentemente contradictoria co carácter modal gregoriano que lle atribúe Ferreira á música do Reino Vindel. Podemos solucionar observando en primeiro lugar que se na realidade había os requerimentos fónicos para a arte métrica ou ben se a imitatio podía levar a unha restauración artificiosa da cantidade silábica, o que tamén condicionaría a tese de Stevens. Como dixemos antes, non había o condicionamento fónico xa na lingua romance, xa non había a cantidade como elemento relevante, senón pois a apertura vocálica en todo caso. En segundo lugar, se observamos as representacións para o romance dos novos fonemas. Que pasou? Cando se pasa do latín ao romance, aí non se pronuncian exactamente igual os fonemas latinos. Non se pronuncia igual, pois, o que é diante de, non se di Germania, senón Germania, non? Xa non se produce, dicir, novas fonemas van sostendo na evolución, hai múltiples fascinacións. Aparece, pois eso, aparecen novos fonemas, o ñ, que tivo pois, unha múltiple representación nas distintas linguas romances, IN, NY, GN, NH, dicir, múltiples representacións. E aquí pensamos, digo, non podería suceder o mesmo coa música e a poesía nun contexto no que a música na que se consideran as formas clásicas como modelos a imitar. Se o modelo era gregoriano, o sistema modal, a música pode estar escrita de acordo con este modelo mesmo nos casos nos que non se corresponde exactamente con o tipo musical, igual que se seguía escribindo cousas que xa se pronunciaban de maneira diferente. Finalmente, insistiremos no papel do ritmo como factor unificador dentro da célula que nos dimos ao principio e dedicamos posteriormente nos estudos dos traballos de Ferreira, así como a necesidade de que a edición dos textos con música sexa abordada desde unha perspectiva integral, superando os enfoques parciais ben sexa poética ou musicolóxica. A este respecto cabe sinalar como exemplo o traballo de edición global de Ferreira, que permite superar polémicas como a que enfrontou a Rivera e Anglés, resultado das diferenzas ideolóxicas, formativas e deformativas entre ambos, e fundamentalmente a falta un enfoque global, xa que Anglés mantén a perspectiva exclusiva do musicólogo, en tanto que a de Rivera é a do teórico da literatura. Dous enfoques lamentablemente opostos, cando son perfectamente complementarios, e o mesmo defecto que seguimos observando en distintos traballos sobre Martín Codas xa no presente século XXI que nos levou e ainda nos leva a edicións erróneas con intervencións na procura dun falso isosilabismo, co menosprezo o papel da música, a execución musical, escénica ou coreográfica, ou co isolacionismo de cada cantiga, negando a evidente integración en series narrativas. En realidade, o número de texto con música na nosa lírica profana é moi limitada, pero, e esta é a reflexión final, cantos códices, pergamiños ou rótulos permanecen reciclados en encadenacións
nos arquivos e bibliotecas da Península Ibérica, agardando por un vindel ou un xarra que os descobran ou por un estudoso ou grupo disciplinario que os editen, como Ferreira editou a Martín Codas. Moitas grazas, se quere facer alguna pregunta. Alguna pregunta? O tema é apaixoante, eu penso que está sempre aberto. Non hai que pensar que a tese de Ferreira sexa a última, seguramente seguirán aparecendo interpretacións, transcripcións, e seguiremos aí. Precisamente con esta versión final convidaba a traballar, e creo convidando a traballar. É interesante este traballo que non, aquí tuvimos un sistema universitario de investigación totalmente compartimentado, non hai permeabilidade entre departamentos, non hai permeabilidade ninguna entre o que poden ser os conservatorios ou escolas de música e as facultades de filoloxía ou de humanidades, historia non hai, está todo dividido, e logo o propio sistema leva a buscar, claro, hai unha meritocracia e buscas únicamente figurar dentro do tempo, non é o traballo que é o modelo que vemos que están traballando por aí fora, non vemos traballo, aquí non hai, e si, a cambio, hai algúns detalles moi positivos. Por exemplo, aquí na Universidade da Coruña, no ano 2018, presentouse unha tese de doutoramento na Facultade de Filoloxía sobre o muralismo no conxunto da obra artística e literaria de Luis Seoane. Foi por Micaela Rey e dirixida polos profesores Carlos Pablo Martínez Pereiro e Teresa López, no que relacionaba a obra artística, a obra pictórica, toda a obra plástica, coa obra literaria. Esa relación centrándose sobre todo nos murais que deixou na Argentina, nos diversos lugares, en estacións de metro, en diversos lugares da cidade. Vos aquí, partindo dai, pois foi un traballo conxunto coa obra literaria e co resto da obra pictórica de Luis Seoane. Si, non quedou claro ese chamamento a un estudo conxunto entre un traballo conxunto integrador de musicoloxía e de filoloxía. Boa tarde. Antes de máis, parabenizar a Academia pola homenaxe a Martín Codas, primeiro por continuar Música en Compostela, que foi unha iniciativa do mestre Anta ben importante, onde tamén se tratou o tema medieval. E eu quería facer un comentario e unha pregunta. O comentario é moi rápido, é facer a comparanza, non vexo aí Parágoxe. Eu, lamentablemente, non sou ni filólogo, ni sei disto, non? Só vexo cousas que na lingua galega están, non sei, dando as últimas bocadas, non sei como chamar, non? Está para morrer, non? O seseio, contracións, Parágoxe, especialmente, agora cando falamos nos mesmos, ou nos mesmas, dicimos toda a canta sílaba e falando de todo ao estilo castellano. E a pregunta era primeiro, Martiño, naquele tempo, existen as dúas, eso supoño que será a habitual pregunta, e así a segunda canto de separado está respecto da oralidade que había no mundo popular a cantiga de Martín Codas con respecto a, por exemplo, as cartas que quase son da mesma época que publica, por exemplo, o Elisa Ferreiro Pregue, que ten un traballo sobre o Correo Marítimo e aparecen cartas do século XIV. E hai... Bueno, pregunto iso, porque choca as linguas. Precisamente temos aquí unhas persoas que máis sabe de onomástica, o profesor Ron, sabe máis sabe de onomástica, e diría, se me permite, diría que aparecen en os cancioneiros, aparecen as dúas formas,
aparece aquí, neste caso, está referido a Martín, famoso Martín Codas, en todos os cancioneiros, no Pergamillo Vindel aparece esa forma. Hai tamén, bueno, Martín, a pregunta era Martín, logo de Codas pode haber algún matiz. E aparece Martiño, aparece, sí, e aparece, pois, tamén, diferentes autores, xa dixen ao principio que se podería referir a él. Non sabemos se era un único ou se algún dos outros Martíns ou Martiño, que eran as dúas formas que se usaban en ese momento, e aparecen así os cancioneiros, eso temos que saber. Aquí o de Codas, pois aparece tamén unha referencia a Codaz, números rúbricas, Codaz, e dá lugar, e incluso Vindel dicía que non era Codas, que era Códex, tamén, é dicir, hai diferentes interpretacións, pero en principio temos que considerar que é Martín ou Martiño, vería as dúas formas. En canto a, a segunda parte, que era, a relación coa oralidade. Ben, o problema, bueno, primeiro, hai que distinguir dous textos escritos distintos, o Pergamillo Vindel, por unha banda, o Pergamillo Vindel, e en todo caso o Cancioneiro da Axuda, dos apógrafos, son distintos. Primeiro, o Pergamillo Vindel e o Cancioneiro da Axuda teñen unhas grafías anteriores as que se usaban antes da codificación alfonsina en Portugal, que se implantó a partir da chegada do rei Afonso o Boloñés, o pai de Don Denis. E aí, por exemplo, nas cantigas de Santa María, e tamén tanto a Canción da Axuda como Martín Codas, pois aparecen NN, como doble N, en lugar de NH. O Boloñés adopta a codificación do provençal. Mentres que esta codificación provincial aparece nos cancioneiros, pero que estes cancioneiros da Axuda, da Vaticana, Cancioneiro da Vaticana, da Biblioteca Nacional e o de Berkeley, estes son que comprenden a totalidade de poemas, cantigas de amigo, de amor, de escarnio e maldicir, non só de tema amoroso, non de axuda. Estes cancioneiros foron compilados xa na época renacentista, foron compilados exactamente no século XVI, por lo tanto, xa son copias de copias de copias, evidentemente. E eu diría que é imposible determinar como era a oralidade. A oralidade porque o que temos son representacións de copistas, aparte que normalmente, cando faz unha lingua escrita, cuidas máis o estilo, non? Dicir, non temos, desgraciadamente, non temos grabacións, non podemos saber como cantaban as soldateiras. Seguramente esta ópera, hai que verlo como un conxunto, unha ópera, esta ópera, que habería aquí, pois esa escenificación, baile, seguramente baile, é posible, eu teño unha formulo esta hipótese de que, por que non copiou? Se deixou en branco, non é porque non tivese música, senón non se pasaría o traballo de copiar a partitura, senón por unha especie de vagancia a nivel de que era a música dese baile, de cando bailaba, sería unha música de baile moi coñecida, e xa non se preocupou de copiar o autor, posiblemente, unha posibilidade, aparte desa alusión, mentras que en todas as demais aparecen todos que desgraciadamente non podemos saber como era, pero temos o que temos. Xa digo, a ver se descubrimos por aí, por os arquivos e nas bibliotecas da Península Ibérica, máis textos reciclados, ademais que os reciclaron xusto, primeiro, nun momento non que xa se utiliza a lectura privada por grado nese momento, o século a partir do XV, no particular do XV ou hasta XVI, que cando se copian, e por outra banda hai un momento que se produce unha destrucción, é dicir, hai un momento a partir de Trento, hai unha destrucción de libros, todo aquilo que se considera, sobre todo, pois, textos de tipo amoroso, satírico, que vai contra a religión católica, pois,
foron destruídos ou reciclados para encadernar cousas máis serias, como sería o Diofiques de Cicerón, ou como serían os registros das propiedades de Lisboa, no cartório notarial. Non sei se creo que está a resposta... Moi interesante a tese, moi atractiva, sí. A tese de que... Sí. Non a incluí porque non é unha intuición, non hai elementos probatorios, nin... Esta cousa de que os cancioneiros que non teñen a música, que só teñen a letra, porque a música como vehículo xa do texto xa está na memoria. Está a palabra, temos xa para empezar a palabra cantiga, a palabra cancioneiro, as palabras trovar, temos toda as alusións aos instrumentos constantes, o dos sobrales, é dicir, eran os espectáculos sobrales e eran representacións, escenificacións, que logo seguiría a nivel da lírica popular, co que son os cantares de cego, diríamos todas as cantigas populares, cantigas de traballo, eses ritmos de traballo que se conservou na lírica popular, que se conservaron nos Carmina Burana, diríamos aí, por exemplo, na tira profana, foi o que houve. Eu, para rematar, simplemente que nos, nesta dedicatoria a Martín Codas, para que non sei se o profesor Ripolo sabe, que vimos unha continuidade co que foron logo as cantigas do Rexurdimento. Nos trazamos esa ligazón e vemos non só na figura de Martín Codas, homenaxeamos a Martín Codas, pero non só polo elemento fundamental, que non é evidentemente cosa menor de ser o primeiro músico do que conservamos desta música, senón como que se mantén ao longo do tempo un elemento identitario na música galega, na música tradicional e na música chamada culta, que chega ata o Rexurdimento. Entón vas ter que volver para falar de algo máis. Aquí realmente xa indicaba máis o propio Ferreira, se falaba desto románico, isto totalmente asumible, e ademais eu diría que sería neste caso sería un precursor dos precursores. Normalmente na literatura os autores do Rexurdimento falaba Murguía dos precursores, pois este sería o precursor dos precursores. Efectivamente. Bueno, moitísimas grazas, Alexandre, grazas a todos.